Bueno, creo que hoxe non me vou presentar. Nos conocemos todos. Así que nada, decimos que neste día de turbulencias atmosféricas e políticas abondas, estou contenta de presentar a palestra que me parece sumamente interesante, ¿no? Que traemos hoxe aquí a Marea Atlántica, que se trata de, bueno, un poquinho poñer luz sobre esa oscuridade que se move alrededor do sector eléctrico que nos afecta tan directamente no noso día a día, non? A estafa eléctrica é o título desta palestra que organiza o Grupo de Relato da Marea Atlántica, que conta con dous convidados así de excepción. Por un lado, José Benvibre, que é enxeñeiro industrial e traballou 25 anos para a Rede Eléctrica Española, o sea que é un tema do que controla muitísimo, nos vai falar do prezo da electricidade, tanto no sentido, se queremos, de como se está tellando a tarifa eléctrica a nivel de subastas e a nivel de digamos, estatal e de globalidade, e por outro lado, descifrar o noso recibo de luz, non? Que significan eses ítems que nos chegan a casa. E por outro lado temos a Antón Sánchez, que xa conocemos tamén moi ben aquí neste local, deputado de Marea e viceportavoz do Grupo Parlamentario do Parlamento da Xunta, e que nos vai falar un pouquiño desa estafa eléctrica desde o punto de vista global do sector. Pola banda do Concello da Coruña, creo que temos que recoñecer que as iniciativas que estamos poñendo en marcha dende este punto de vista da xestión da enerxía son de momento moi tímidas, moi incipientes, non é para nós un tema menor, é unha cuestión de simplemente de recursos disponibles agora mesmo para abordar un tema que non é menor. Sabedes perfectamente que temos un montón de frontes abertas e se cara hai que pensar algún deles antes de meternos en maiores berenxenais. Nos parece un tema absolutamente interesante, absolutamente necesario de abordar. Se aborda fundamentalmente desde a Consellería de Regeneración Urbana. Estamos moi pendentes do que está pasando noutros concellos, que sí que están sendo pioneiros na xestión de enerxía, que están montando comercializadores municipais, que están montando secaras, incluso sistemas de producción de enerxías renovables. A verdade é que estamos moi pendentes de Barcelona e de Pamplona, a ver que pasa por ali. Aquí, de momento, as iniciativas son, xa digo, tímidas. Sabedes que este ano se asinou un convenio con Fenosa mes con Iberdrola para evitar os cortes de luz a situacións de persoas que estean en situacións de emerxencia social. Por exemplo, outra medida que tomou aí pouco foi incrementar os importes destinados a axudas á rehabilitación enerxética de vivendas, non só incrementar os importes, senón tamén facelas máis atractivas, facelas máis fáciles de xestionar. Sabemos que agora mesmo, e eu vou dicir tamén en o medio ambiente, solicitar unha subvención é un calvario burocrático, ¿no? Entonces realmente temos que intentar reducir esa complexidade na medida do posible e tentar que esas axudas á rehabilitación, que ao fin e ao cabo redundan en mellores comportamentos enerxéticos, pois cheguen a maior cantidad de xente posible. Tamén se están abordando cuestións relacionadas co alumeado público, mellora de eficiencias, protección de sistemas que están obsoletos, digamos, por outras de maior aforro enerxético. Se está valorando o porcentaxe de enerxías renovables neses mix de enerxía que mercamos para suministrar as instalacións municipais, ¿no? Son pequenas iniciativas que pretenden medar nos vindeiros anos, agardemos que teñamos oportunidade e que nada, que seguiremos aprendendo moito da xente que veña aquí a contarnos e das experiencias de outros concellos. Eu xa remato e vos deixo con Xosé Benvibre con un tema interesantísimo. Gracias. Bueno, pues boas tardes. Si eu teño unha historia complicada, levo casi 30 anos fora de Galicia. Si estuve aquí o compañeiro Manolo Camaño, co que conviví no Facho, seguro que se cabrea moito comigo, pero o meu galego ten máis ben feble, o sea que tedes que disculpar. Fago o que poida, vale? Bueno, hai dúas presentacións, nunha vos me ides dicindo, pero non quería deixar pasar esta parte porque que veredes que é un pouco provocadora. Eu quero provocaros, eu quero que respondades, porque eu creo que é a única forma de comprender que é o que pasa, salir dos tópicos que continuamente nos colocan, incluso na televisión, digamos, os supostos portavoces de esquerda, como este un señor chama Fernández de Labra, que sale en todos os programas da La Sexta contando sempre a mesma cousa.
non é mentir o que conta, pero non é toda a verdade. Entón eu quero provocaros un pouco con eso. Bueno, primeiro é, ficáis todos os sabedes, pero por repasar un pouco, os sistemas eléctricos son tres cousas, como mínimo. A xeración, esa é unha parte. A outra é o que se chama o transporte, a operación do sistema, o que xestiona todo o corazón do sistema. E logo, a última, está a distribución, que é a que chega hasta as nosas casas, que é unha das máis importantes. E, ademais, engadir que aquí a compañeira é que, curiosamente, en Europa, incluso en países moi centralistas ou moi centralizados como Francia e Italia, as grandes cidades, as distribuidoras son de titularidade pública, de titularidade municipal. En Alemania, por exemplo, prácticamente todas, hai casi 1000 distribuidoras e son de titularidade municipal ou digamos, de comunas e demais. É dicir, que é unha cousa, un área moi importante que... Vale. E aquí hai dous bloques grandes que me interesa explicar. Un que se chama actividades reguladas, é dicir, que son monopolios naturais. Que significa eso, basicamente, que unha vez que se fai unha liña non ten sentido facer outra en paralelo, compitindo con ela. E, por tanto, chamanse monopolios naturales. Están así, recoñecidos na nosa legislación e tamén nas directivas europeas. E, por lo tanto, están regulados. É dicir, que a súa retribución, a súa supervisión é parte ben de un organismo, digamos, público, que enseña. Pode ser un axuntamento, pode ser o Estado, pode ser a Comunidade Europea. E a xestión do propio sistema eléctrico, é dicir, quen xestiona todo eso tamén é unha actividade regulada. E outras que se chaman de libre competencia, que calqueira pode facer. Unha é producir enerxía e outra é comercializar. O transporte o fai unha empresa que se chama Red Eléctrica de España, que non é española. Todo o mundo lle chama así, pero SA é unha empresa regulada. O Estado debe manter o 10% da propiedade. Hoxe ten o 20%, pero ten que manter o 10%. E ninguén pode ter máis do 1% dos dereitos de voto. É dicir, que co 1%, co 20% é realmente quen controla a empresa. Está suxeita a licencia do Estado español e da Unión Europea. É dicir, esta empresa ten que certificarse, ten que ser certificada por determinados organismos europeos. Está así en reglamentos, en directivas. Non só a española, sino a de todos os países. E logo a distribución. A distribución é unha actividade con unha función crítica, absolutamente, porque é a que chega á nosa casa, é a que chega hasta o noso contador. Agora, cos contadores inteligentes, a que sabe da nosa vida. Se a electricidade se vai, ou o sistema eléctrico se vai a desenvolver por algún rumbo, a distribución é crítica para ese proceso. É tamén unha actividade regulada, pero en España está realizada por empresas privadas que levan, ademais, a cabo actividades de libre competencia como a xeración e a comercialización. É dicir, que é regulada, pero se fai, explicarei por qué. As comercializadoras son puros intermediarios, é dicir, non ven un megavatio, non ven electricidade. É dicir, pode estar, se dedican simplemente a apuntar moi sinxelamente nunha folla de cálculo a enerxía que compran e noutro a que venden. Levan as contas ben, lle pagan os proveedores e os clientes e listo, e teñen un marxen comercial. As comercializadoras de referencia son as grandes comercializadoras, con 100.000 clientes ou máis. Están obrigadas a ofrecernos a enerxía con unha tarifa regulada, que é o PVPC, que seguro que oichedes hablar de, e aplicar o bono social. A marxen comercial está regulada, foi o xeto dunha... Precisamente por esa marxe comercial, pois se reformou a lei do sector eléctrico. A operación técnica a realiza unha filial de Red Eléctrica de España. Chámase Red Eléctrica SAU. É propiedade 100% de Red Eléctrica de España. Está suxeita á normativa da Unión Europea. O director desa empresa o nomea o Ministerio. A Red Eléctrica pode presentar unha terna. É dicir, que é unha empresa totalmente regulada pola súa responsabilidade. E a operación económica fai outro que se chama operador do mercado ibérico. É unha empresa privada, pero con actividade regulada. Debe cumprir normativas específicas da Unión Europea. Por resumen, as comercializadoras son intermediarios. As comercializadoras de referencia
teñen unha particularidade que teñen máis de 100.000 clientes e ademais están obrigadas, están nunha lista e teñen que ofrecer a enerxía con tarifa regulada. E a distribución é absolutamente crítica. Quedados con eso na cabeza, vale? Ui. Esta é moi importante. Como chegamos aquí? As directivas europeas establecen, para que haxa competencia, que as actividades reguladas e as de libre competencia teñen que estar separadas. E a lei do sector eléctrico di eso, que as actividades reguladas non poden facer actividades libres. Pero, engade na mesma lei, un grupo de sociedades podrá desenrolar actividades incompatibles sempre que señen exercidas por sociedades distintas que cumplan os criterios de independencia. Los grupos de sociedades garantizarán, bajo su responsabilidad de sus administradores, la independencia presentando un informe anual de la CNMC. Isto porque xa non é ilegal. Isto aproveitan unha opción do artículo 26 desa Directiva 2009-72. A Directiva 2009-72 di que para as empresas de distribución poden usar esa posibilidade. E que, por exemplo, como funciona? Pois vos tedes, en caso Unión Fenosa Corporación, e logo ten Unión Fenosa Xeración, que é unha empresa do grupo, Unión Fenosa Comercializadora, que é unha empresa do grupo, e ten Unión Fenosa Distribución, que é outra empresa do grupo. As tres teñen os mesmos propietarios. Unión Fenosa Distribución ten que ter un consello de administración separado, que se supón que é independiente. Vos desafío a que busquedes quenes son os membros dese consello de administración, na web ao menos. Non presentan contas separadas, porque co goberno da rexión lles permitiu que presentaran contas consolidadas, non se sabe cantos cartos se moven entre eles, e presentan un informe anual a CNMC. É dicir, aproveitando este opto legislativo da directiva, se elimina a incompatibilidade e se supervisan as propias empresas. É dicir, que as propias empresas se convertiron en grupos e se supervisan elas mesmas. É dicir, o responsable, digamos, corporativo, de calidad corporativo, como cada empresa ten o seu, é o que se responsabiliza e informa a CNMC. Lle manda un papel e a CNMC pois foi un comentario, aquí tedes que ser un pouco millores, tal, unha cousa así. Pero nada máis. Non é realmente independencia. Ese é un campo que é o que dá lugar a... Que produce isto? Pois hai 44.000 productores en España, pero só 5 deles teñen o 70% da produción. Hai 240 comercializadores, 5 teñen o 90% do consumo. Hai 345 distribuidoras, 5 con máis de 100.000 puntos de suministro. E esas 5 son estas 5. É dicir que a legislación o que ten permitido é que as antiguas empresas integradas verticalmente sigan funcionando integradas verticalmente agás o transporte, porque o transporte foi a única área que se nacionalizou durante o goberno de Felipe González e pasou a empresa que é Red Eléctrica de España. En roxo, España é unha excepción na Unión Europea. En que sentido? O sector eléctrico ten unha concentración do 90%, sin participación do sector público. Na Unión Europea hai países que teñen maior concentración que España. Por exemplo, Francia ten un 100%, pero é propiedade do sector público. Hai outros países que teñen 95%, pero teñen unha parte, por exemplo, Italia é un 75%, pero prácticamente o 60% é Enel, que é unha empresa que está a súa vez controlada polo sector público. E así pasa con todas as áreas, é dicir, hai dous grupos. Se hai unha concentración alta, o sector público é mayoritario.
A excepción realmente en Europa é únicamente Inglaterra. Inglaterra é o sector totalmente privado, pero a concentración está nos 60 e tantos %. É dicir, que realmente se pode decir que hai unha certa competencia. A xeración. Este xa de 2016. Un pouco para que teñades unha idea de como estamos nós e de como é a xeración en España. Que falou outro día da Rajoy, pois a xeración en España está, se vos fixades en canto a potencia, a nuclear é moi pouquiña, pero realmente produce moito. Entre a nuclear e o carbón producen o 41% de enerxía. Isto prácticamente así, ano tras ano. É dicir, que temos a base da nosa produción está baseada en nuclear e en carbón, o 41,1%. Logo depende a seguinte en importancia eólica, que cada vez é máis importante e ademais máis constante. Se vos fixades, ten unha potencia do 22 e produce o 19. Isto que quere decir? Que está funcionando moito tempo. Canto máis se parecen os números, tanto máis tempo está funcionando. Pasa ao revés, se vos fixades, que a hidráulica, por exemplo, é un 20 e solamente ten un 14, ou a fotovoltaica, que non estuvo mal este ano, con un 4 e un 3. É dicir que en España, basicamente, é un país que está con unha hidráulica que é moi variable, está en riba da nuclear do carbón, unha hidráulica que é moi variable, e logo unha eólica que empeza a ter moitísima importancia. En España, estes son os números do 2016, o 41,1% foi renovable. Alemania, que é a punta en Europa, está no mismo ano, os datos do segundo trimestre do 2016 estaban no 36,6%, e Europa está por debaixo, Europa está no 31%. É dicir que realmente España está, gracias basicamente ao pulo da eólica, está por enriba da media europea en enerxías renovables, pero ten unha eiva importante con ese consumo de carbón fundamentalmente importado. Este ano foi o primeiro ano que a potencia instalada baixou. Hai menos megavatios instalados nas máquinas, sistemas instalados, que en 2015. Se cerraron as centrales vellas de carbón por 930 megavatios. É dicir, resume, carbón nuclear, encima do carbón nuclear eólica e hidráulica para regular. E logo as outras e os ciclos combinados tamén para encher o oco cando fai falla. Pero basicamente o país está montado así. En Galicia, somos o segundo productor de enerxía de origen eólico e hidráulico, o cuarto de enerxía eléctrica, o quinto exportador. Ahora veredes quenes son os outros. Exportamos o 32% da produción. E o 52% da produción é renovable, é dicir, que estamos moi por enriba da media española en canto a produción de origen renovable. Hai dous números que me gusta que vos fixedes. Exportamos o 32% da produción e producimos o 37% con carbón importado. Realmente poderíamos decir que estamos queimando carbón para exportar. É dicir, temos aquí como unha especie de industria de enclave de produción de enerxía. Ademais, carbón importado, que as eivas que iso supón dende todo punto de vista, é dicir, xa, a parte do clima, é dicir, supón, na balanza de pagos, o carbón hai que pagalo en dólares, é dicir, que nós temos que pagar en dólares o carbón, o queimamos aquí, contaminamos, gastamos dereitos de CO2 e exportamos a enerxía. A enerxía va toda mesturada, non? Pero os números son un pouco chamativos, non? Realmente, o que exportamos prácticamente, é dicir, si deixáramos de producir calqueira dos outros segmentos, seguiríamos todavía exportando. Si paramos todas as centrales de carbón, non exportaríamos nada. Teríamos incluso que
tomar un chisquiño. Bueno, somos moi potentes, pero non somos os que máis. Hai outros moito máis damnificados. Extremadura exporta o 400%. E ademais ten que soportar as nucleares. Castilla-La Mancha e Castilla e León son dous monstruos da eólica. Están segundo e terceiro, con un 200%, Castilla-La Mancha 167%. E logo está Asturias, que apuxen o nivel de Galicia en canto a porcentaxe, pero como realmente a produción é moito menor que a de Galicia, realmente pódese decir que Galicia é o cuarto exportador, inda que en números Asturias está no 161% e Galicia está no 151%, vale? Pero que saibamos onde estamos, é dicir, quenes somos. Pesamos moito, pero temos competidores a hora de pedir compensacións como Extremadura ou como Castilla e León. A cuestión é que España é un país moi desequilibrado enerxéticamente, é dicir, Madrid só produce o 4,2% da enerxía que consume, a Comunidade Valenciana o 69%. É un país que está pensado para transportar enerxía desde longa distancia. Se montou así, o sistema se estableceu así, non é un sistema feito unha malla, como se chama, eso ten unha serie de consecuencias, pero é a historia, non, da electricidade en España. Bueno, o mercado eléctrico. En 1997 se liberaliza o sector eléctrico. Non se liberaliza porque sí, se liberaliza porque é unha directiva europea que obliga a que se liberalice. Que significa liberalizar? Liberalizar significa que a electricidade é unha mercadoría como outra calquera. Non ten nada especial, é unha mercadoría. Esa é a base. E, polo tanto, se é unha mercadoría como outra calqueira, o precio o debe fixar o mercado. É dicir, se é como as patacas, como o carbón, como o azucre, indiferenciado, digamos, pois o precio debe fixar o mercado. Isto é o principio, e nesto se basa a idea de por que hai que liberalizar o mercado. Mais aló das consideracións políticas, ideolóxicas, do neoliberalismo e demais, que eu, unha cousa que Castella e outra cousa que esquera España, vale? En España, o mercado eléctrico, como se montou? Se montou como unha bolsa, chamase pool, piscina, máis ou menos, donde deben subrayo, deben presentar ofertas de venda ou compra todos os produtores ou comercializadores, é dicir, todos os produtores de enerxía teñen que presentar unha oferta de compra ou de venda. É obligatorio. Outra cousa é que se fixeron, hai unha serie de artificios polos cuales ti podes comprar a enerxía ao marxen, pero é un artificio que non complicado de explicar. Inda así, basicamente, ese pool é prácticamente obligatorio e aí se fai o mercado de toda a enerxía que se compra ou se vende en España todos os días. As ofertas incluyen a cantidad de enerxía e o precio. Non se distingue a orixe, é dicir, cando se manda unha oferta ao mercado non se dice se eso vende unha nuclear ou vende unha hidráulica, se dice tantos megavatios a tanto precio, sin máis. E os comercializadores presentan ofertas de compra polas cantidades que necesitan. No pool, cada día se casan as ofertas e as de compra hasta que se chega a un punto en que a enerxía que se vende e a enerxía que se compra son a mesma. Cando se chega a ese punto, donde se cruzan as dúas ofertas, se termina. O precio da última oferta col que se alcanza o equilibrio se chama precio marxinal e o cobran todos os produtores e pagan todos os comercializadores pola enerxía adxudicada, con independencia de cal for o precio. Isto sabedes moi ben porque o repite todo o mundo. Que vas e vades a decir inmediatamente, joder, aí está a clave, ese é o malo. Pois vou decir, pois non. O precio marxinal non é o problema. De todas formas, remachado, por que digo que non é o problema? Mirad,
Esas dúas rayas son o precio de España, vale? Un con impuestos e outro sin impuestos. E aquí están todos os demais. Todos os demais usan hoxe precio marginal. Todos. Pero non o usan porque teñan feito nin porque señan dunha maneira nin de outra. Porque está nunha directiva en reglamentos europeos. É dicir, o precio marginal, a resolución do mercado mediante precio marginal está en un reglamento europeo. E os reglamentos europeos son leyes nacionales directamente, non se teñen que transpoñer. É dicir, se publica o reglamento, se aproba, se pon en castellano e punto, pelota. Non hai que poñelo non hai ni siquiera que poñelo no BOE. É dicir, entonces, todos eses teñen precio marginal, todos. Porque entonces nos temos un precio máis caro. Porque se for o problema do precio marginal, pois, por que aquí estes búlgaros teñen un precio tan barato? Ou Dinamarca ten un precio tan barato? Inda que logo, a enerxía, se vos fixades, os daneses pagan unha enerxía carísima, porque teñen uns impuestos impresionantes, pagan prácticamente unha taxa fija do 60% a súa enerxía en Dinamarca. É dicir, teñen uns impostos moi impresionantes. Paso mesmo en Alemania. Alemania ten a enerxía barata, máis barata que nós, pero fixade canto paga. A parte de arriba é moi importante porque é o IVA. O IVA, como sabedes, para os domésticos sí que nos importa, pero para unha empresa é igual. Por un lado lle entra, por outro lle sale. Carga hecho IVA, e colle o que saca, e hecho como IVA para ti. É dicir, que no caso das empresas, por eso digo que é importante fixarse no caso das empresas o precio con... Pero incluso en Dinamarca, fixadevos as empresas en Dinamarca, que ainda así teñen que facer un desembolso moi importante. Por qué? Pues porque o sistema fiscal danés está pensado para que as empresas actúen como distribuidores fiscales. Entón, a prova de que non é o problema que se resolva co precio marginal, non é ese o problema. E vos vou o precio marginal é un asunto de teoría máis ou menos económica, coñecido, que se usa, non é ninguna barbaridade. Outra cousa é, como todo, como se usa, cales son as consecuencias en España. O objetivo deste é que o beneficio social, é dicir, que todos ganen, vale? A parte de abaixo, esta curva, son o precio das ofertas que fan os que venden enerxía, vale? Van facendo toda esta enerxía hasta aquí, a poñen a este precio, e logo empezan a facer cada trociño a precios cada vez máis altos. As ofertas que fan os compradores, compran toda esta enerxía a un precio moi alto e logo empezan a baixar hasta aquí. E cando chegan neste punto, a enerxía comprada e vendida son idénticas, e entonces esta non se pode ninguén a vai atender, porque as que están por aquí, porque non hai vendedor, estas por aquí non teñen comprador. Esta zona de aquí é o se chama beneficio social dos vendedores. Que quere decir? Estos señores que estaban por aquí abaixo estaban dispostos a vender a enerxía ao precio de abaixo e cobran o de arriba. É dicir, que todo isto é o beneficio que obteñen por utilizar este sistema. Pero os compradores deste resultado non son bancos, porque estaban dispostos a pagar todo isto e pagan isto. É dicir, é un sistema para, se chama, optimizar o beneficio social. En xeral, non é unha cousa pensada especialmente para a electricidade. Se basa en 5 principios bastante simples. Os vendedores compiten e ofrecen o mellor precio, é dicir, compiten entre sí. Calquer vendedor pode mellorar o precio, é dicir, ten a posibilidade de mellorar o precio. Ven facendo os seus produtos máis eficientes, é dicir, pero poden mellorar o precio. Os compradores e os vendedores teñen intereses distintos. E logo, en este caso, é que a enerxía sella unha mercancía que dé igual onde se produzca. Pasa igual, é dicir, que cando se venden cousas a precio marginal, dá exactamente igual onde se produzca, é dicir, porque o que importa é o precio. E o último é que os compradores podan elexir entre comprar ou non comprar. Se eu non podo elexir, pois sou un comprador cautivo. Entón,
As condicións para que isto, digamos, seña eficiente se basan en eso. Cal é o problema que é detecciable? Un importante que os compradores non podemos elegir entre comprar ou non comprar dentro dun certo máximo. Podemos consumir menos, pero non podemos deixar de consumir. Os vendedores non compiten e ofrecen o mellor precio. Por qué? Porque son un oligopolio. Ese é o problema. Son 5 e non teñen ningún interés en competir e mellorar o precio. Para qué? Calquer vendedor pode mellorar os precios? Non. Eso non é certo. Por exemplo, unha eólica ou as renovables, en xeral, non poden cambiar os seus precios porque moitos deles xa están xusto no marxen, é dicir, son as tecnoloxías que teñen os precios e non se poden comparar, por exemplo, con unha hidráulica que pode decidir canto vai a ganar máis ou menos por enriba realmente do custe de producción. E logo, os compradores e vendedores teñen intereses distintos. Vimos que non. Compradores e vendedores son os mismos. Acordádevos, comercializadora Unión Fenosa, productora Unión Fenosa. Dicen que están separadas, pero son o mismo grupo de empresa. Entón, o problema non é o precio marginal. O problema é como se usa o precio marginal e o caso particular de unha situación de oligopolio como hai en España. A situación do oligopolio se cambia cambiando a lei e o do precio marginal, pois direi como se cambia. Vale. Esta é unha cosa que pode facer en España o oligopolio. Os compradores deciden, os vendedores deciden poñer a enerxía máis alta e os vendedores deciden poñer o precio máis alto. Terminan ca misma, pero fixademos que aquí estos ahora cambian o beneficio marginal. Que significa isto? Porque os números na folla de cálculo Excel de Unión Fenosa comercializadora e produtora cambian. Antes eran uns e agora son outros. O resultado é o mismo. Quen é o perxudicado? Pois, o que paga a factura aquí. Eles sabrán por que o fan. Pero as estrategias de precio as poden cambiar. Outra cousa é que cada vez están máis supervisados e cada vez a xente protesta máis e demais. Pero dentro do punto de vista, cando compradores e vendedores son realmente os mesmos que non teñen ningún incentivo en competir, pois pasan estas cousas. Non é un problema do precio marginal, o problema é como se está utilizando o precio marginal e quenes son os actores. Bueno, este é o caso, por exemplo, este é un caso real dun día, do 30 de 8 do 2016. Por que poño aquí? Isto é real. Collido, se pode coller na web de Omín. Fixademos unha cousa. Do total de enerxía que consumimos, 20.000 megavatios están a precio fijo. Se pon ese precio. E só os 6.000 teñen precio ese os escalonciños. E así podedes mirar todos os días e hai, como lógico, porque non lo sabemos que todos os días hai unha parte de enerxía que gastamos ou sí ou sí. É dicir, que hai e non só somos nós, todos os países, é dicir, hai como unha especie de fondo que se sabe que se gasta, máis en verán ou en inverno, depende das zonas, pero é unha enerxía que se gasta. Ese é o problema de España, que en España todos os días vai todo o mundo a comprar enerxía ao mercado. Aquí con Pancho xa expliquei unha vez. Pancho se reía de que é como se ti todos os días vas a comprar a barra de pan que necesitas para cear o chino unha hora antes de cear, en vez de ir ao supermercado, ou compras o sucre no Carrefour Express. Pois aquí prácticamente é o mesmo, é dicir, en lugar de adquirir a enerxía para todo o ano ou por maior a un precio fixo, esos 20.000 megavatios, os que señan que resulten de media do ano, e logo no mercado marxinal estos 6.000, 5.000 ou 4.000 que son os que varían, que non sabemos porque cambian día a día, en España se compran os 26.000 todos os días. Non é o problema do
marxinal. É que en España se decidiu que fora un pool obligatorio. Por razóns que é de outra historia, e non se cambia, por razóns que son evidentes, porque lles conveñen os que manexan ese pool. Como en Europa? Así. En Europa, prácticamente, ninguén vai todos os días a comprar a enerxía ao mercado. Toda. Ninguén. En Francia se compra ao mercado apenas o 6%. O 94% restante se compra con contratos a largo plazo de precio fixado, que logo veremos, se queredes, vos conto como. É dicir, que ese é o problema. Non é esa historia de que cobran ese precio, esa relación. Non. Ese non é o problema. O problema é como se usa, quenes son os actores e como se usa o precio marxinal. El 80% da demanda es fija, sin embargo va al mercado todos los días. Es un absurdo. Esta é unha prova de que en España é un sitio donde os grupos de empresa intercambian números para que lle salgan as contas ben. Se vos fixades, hai empresas como esta rayiña amarilla é o equilibrio, é dicir, se compran máis ou venden máis ou menos. Cando está perto do aquí, desta zona, é porque máis ou menos compran e venden o mismo. E da rola, como vedes, máis ou menos, incluso vende un pouco máis que compran. As demais están alrededor do cero. O que quere decir? Que se compran e se venden entre elas. E xa está. E na conta, fan cartos. Non hai máis. Esta historia. Endesa é a que está máis desequilibrada porque se vai correxindo porque tiñan moitas centrales de carbón todavía. E logo, en outros están os produtores independentes que teñen basicamente pois eólica e algunhas centrales de ciclo combinado que, como vedes, todos, como é lógico, todos teñen un saldo positivo, é dicir, todos producen, porque o único que fan é producir enerxía, vale? Esta é a clave, é dicir, son os mesmos os que están nun lado da mesa e os que están no outro lado da mesa, e ademais todos os días se compran o que xa saben que van a vender o día primeiro de enero. Vale. Isto, ciqueis, é o que seña menos conocido para vos, pero que son estas cousas que van pasando na Unión Europea, que non nos enteramos, que non salen nos periódicos, pero que é así. Todos os días, cando digo todos, se determina de forma conxunta, usando as ofertas de compra e venta de todos os países. As ofertas de compra e de venta van a un caixón común, tanto as dos finlandeses como as dos portugueses como as de todo o mundo, van a un caixón común e hai un algoritmo marxinal que fixa un precio para cada unha destas zonas para o día seguinte. Cada color é unha zona na que se fixa o precio. Pero cada país, según o seu mercado, manda as ofertas do que el quer. É dicir, Francia manda o 6%. Nós mandamos casi o 80%. Outros países mandan o 10%. Outros o 25%. Depende dos países, o que mandan a cesta non é todo. Porque o outro xa teñen vendido, é dicir, eles xa teñen vendido e comprado, asegurado a produción e o consumo do 80%, pois solamente van mercar o 20% restante. Donde van a mercar? Pois van a mercar todos os días, porque eso non o tienen previsto. Isto non é un asunto, entre comillas, está nunha directiva europea e nun montón de reglamentos está funcionando. Funciona automáticamente todos os días. Se fai en 7 operadores do mercado distintos ao longo de Europa, un deles é o español, hai outros máis, e fixan esos precios. E aquí sí que a enerxía se trata como unha mercancía sin distinguir orixe ou destino. Pois quedará unha dúda. Compramos nós algún megavatio dos finlandeses? Non. Pero non o sei. Son laranxas, van en unha caixa. Son como todas as laranxas. Eu non sei, cando collo as laranxas que vou comer, non sei quen as meteu na caixa. Pois ese é o que pasa con este mercado. Decir, os megavatios van nunha caixa, non teñen etiqueta. Cando remata todo isto, se di
cal é o saldo, digamos, que eu teño que exportar fora aos demais países, eso logo se arregla o día seguinte, entonces se cumpren con esos programas. Entonces empieza a haber megavatios dun lado para outro. Pero o que é a compra e a venta é totalmente indiferenciada. Non hai ninguna diferencia aquí cando van ao mercado. Hai países, isto importante entón, que teñen dentro do seu país o que se chaman zonas de oferta distintas. Hai outros, por exemplo, Alemania está unida a Austria, é o mesmo. É dicir, que isto non ten que ver cas fronteras nacionales, ten que ver con que haxa barreiras para a circulación da electricidade. Si non hai barreiras, é dicir, se a electricidade pode circular libremente en unha zona, porque non hai barreiras, ou se me quedes preguntades que son, esas barreiras, esa zona é unha zona de oferta. Os países nórdicos e Italia, por exemplo, teñen varias zonas de oferta. Por que? Porque teñen unhas zonas, no caso de Suecia, no caso de Noruega e tamén en Dinamarca, en que teñen problemas de que as líneas non son suficientemente potentes, digamos, para transferir a enerxía libremente desde aquí arriba do norte hasta aquí ao sur, ou ao menos non todos os días. Entonces teñen esas zonas de oferta. En cada zona de oferta hai un precio. Por lo tanto, en Suecia hai 4 precios diferentes, en Noruega tamén hai 5, Dinamarca 2, en Italia, non, os italianos non. Os italianos teñen 5 zonas de oferta, pero fan o que se chama prezzo único nacional. Fan unha especie de fórmula e sacan un único precio para todo o país. Vale. O nivel está acoplado, España e Portugal chamanse nivel. O nivel está acoplado con toda Europa, quedarnos con isto na cabeza. O que pasa o que nos está pasando non ten que ver xa só co que facemos aquí. Ten que ver co que pasa no resto de Europa. E importa moito, veredes canto importa. As exportacións nosas, cando exportamos, é como se tuviéramos unha demanda adicional, é dicir, se eu lle vendo a un terceiro, a un francés, é como se tuvera eu máis consumo en España, realmente. Ainda que non o gasto eu, pero eu dou outro. E ao revés, é dicir, cando importo enerxía, é como se tuvese un xenerador, en lugar de arrancar un xenerador meu, pois collo un xenerador que ven de Francia pola fronteira e o poño aquí en España. Eso que significa exportar e importar físicamente. Cando se exporta? Se exporta enerxía, simplemente o algoritmo que fai isto non ten en conta para nada ninguna historia, simplemente mira, se os precios en esta zona, en unha zona, son máis altos que na outra, a enerxía vai da zona que ten os precios máis altos a dos precios máis baixos. Punto. Hasta cuándo? Mentras tanto, a tubería que hai entre os dous países non se encha. Cando se enche, para. E cada país se ten que arreglar con a súa conta. Teredes ahora un... Es que entendí mal, o sea, lo entendo al revés. Non, a enerxía vai... Claro, por qué? Por unha razón, porque o que ten a enerxía máis barata a vai a vender no outro país ao precio máis alto, e gana a diferencia. É dicir, se en España producimos enerxía a 50 euros, e en Francia o precio é 70, os 20 euros o que produce esa enerxía pode ganar pois esos 20 euros, porque vai a vender a 70. Entón, esa enerxía, en vez de consumir aquí, se exporta. Por eso o algoritmo leva a enerxía dos máis baixos aos máis altos. Hasta cuándo? Suponte que ti podes mandarlle a Francia toda a enerxía que necesita Francia hasta que non chegue máis. E chega un momento en que o precio de Francia antes era 70, pero como ti lle está dando enerxía a 50, chega un momento en que se equilibra. Imagínate que se equilibra en 60. Os dous precios se son iguales. Pois aí xa non hai motivo para que circule máis, vale? Entón, eso é como funciona, pero parece que é unha tontería, pero ten unha importancia decisiva, porque como xa estaba contando, unha exportación significa que o meu precio aumenta. Eu tiña 50, pero como lle estou dando ao francés, automáticamente o meu precio se vai incrementar e o do francés vai a baixar. O día que seña ao revés, pois entonces, evidentemente,
as cousas cambian as tornas e son diferentes. Os que son favorables á unidade de mercado dicen, ao final todo o mundo salimos ganando. Bueno, según e como. É dicir, isto pasa como os socios dun club. É dicir, que canta enerxía, pois tanta como permitan as líneas eléctricas que nos conectan con Francia e Portugal. Punto. Este é un problema. E se non houbera limitacións físicas á circulación de enerxía eléctrica en toda Europa, sería un único mercado con un único precio. De feito, xa hai moitas zonas de centro Europa que teñen un único precio todos os días. Porque son zonas que están moi conectadas e teñen un único precio. E veredes nós que hai días como, por exemplo, hoxe tamén. Ese é o obxectivo da Unión Europea. Isto é moi importante porque a influencia é decisiva. Veredes que o problema que pasou os días pasados en xaneiro non ten nada que ver ca choiva e ten que ver cas interconexións. Ninguén fala delas, porque todo o mundo fai cartos con elas, desde os que pensan construir hasta os que pensan exportar enerxía por elas, incluyendo apóstoles de renovables. Atención a isto. Que se pode facer cas interconexións? Hoxe, moi pouco, porque realmente se foi colando a legislación comunitaria e hoxe o control da capacidade das interconexións é un asunto europeo. É un asunto, por exemplo, no caso de España e Portugal e Francia, hai unha compañía en Bruselas, chamase Coreso, que determina todos os días, desde un punto de vista técnico, cabe a capacidade das interconexións. E se queres cambiar eso, tens que explicarte moi ben porque vas contra a libertad de mercado. ¿Qué se refiere con interconexións? ¿É algo físico? Claro, los cables que dan entre España e Portugal, ou entre España e Francia. La interconexión entre España e Francia son las líneas eléctricas que conectan España e Francia. Porque isto me enlaza con outra dúbida que me leva desde toda a súa explicación desde o principio. No momento que falaba de os vendedores e os compradores, que son as mesmas empresas, cando deciden subir e baixar, o sea, non estamos falando a veces de que en vez de falar do precio de enerxía, o que estamos falando é o precio de diñeiro, sin máis. Soban co precio de diñeiro. Sí. Sí. É unha cuestión, digamos, de tipo bancaria ou... bueno, bancaria non, como se chama? Financiera. Financiera, sí. Que Bueno, vou un pouco rápido, para que me vou saltar o das interconexións. Isto é para que vexades que se se exporta enerxía, pois aumenta o precio, e se se importa enerxía, pois baixa o precio. Se se importa, baixa o precio. É dicir, que influye no precio, no precio da enerxía de España, influye. E vos vou poñer exemplos. Isto é o que pasou ás 7 da tarde do día 23 de xaneiro. O operador de mercado ten a obligación de facer dúas contas. Unha, que é a que aparece aquí con máis finiña, con antes de coller ofertas de fora, é dicir que esta sería a solución se vivéramos aislados, se estivéramos aislados ese día, e a continuación ten que facer o algoritmo cas ofertas de fora. O resultado, ese día, foi 15 euros de megavatio hora de incremento. Pasou de 65 a 80. É dicir, que o precio ese día se incrementou un 23% porque estamos conectados a Francia, porque somos un único mercado. Tamén podemos ver a baixa, pero menos. Iso é sería. Fixadevos ese mismo día. Isto son fotos sacadas dese mismo día. Este era o precio de Francia. Este era o precio de España. Non chegamos ao precio de Francia porque non temos capacidade suficiente para darlle toda a enerxía que necesitaba. Entonces, aquí o vedes que está chato porque non podemos andar máis. Credes que os franceses pagaron os 200 euros? Nin de coña. Ningún francés. Porque os franceses solo compran aí o 6%. O resto xa tiñen o precio fixado con un precio máis barato.
Isto é para que veixades o que vai pasando desde setembro. Mirad, esta curva de aquí de azuliño claro é o mercado francés e a roxa é o mercado español. Vedes que as dúas se van seguindo unha a outra? O mercado español, o precio vai seguindo clarísimamente o do mercado francés. E este día aquí xa se exacerbou a subida e chegou a ese punto. É dicir, estas son as razóns polas cuales pasou o que pasou outro día. Esta é unha foto dos fluxos de enerxía de España o mesmo día e a mesma hora. Fixadevos o cousa curiosa, que Francia tomou enerxía de España, pero a continuación a mandou a Holanda, a mandou a Alemania, a mandou a Suiza, a mandou a Italia. Por qué? Porque teñen precio, porque nese caso teñen precios máis caros. É dicir que ganou uns cartos, o chamase un trader, que compra nun sitio e vende noutro, e logo volveu coller enerxía, en tercería, e a levou a outro lado. Pero a enerxía circula así. O mercado español é moi volátil porque fixa o precio da enerxía para pequenos e medianos consumidores. E iso é unha barbaridade. O que é unha barbaridade é que un mercado tan volátil este fixando o precio da enerxía de todos os días para calquer currito na súa casa. Non ten que ver nin co precio marginal, non ten que ver. Ten que ver ca maneira na que se usa, ca maneira na que está organizado o mercado. Pode ser de outra maneira? Xa, remato. Punto 1. Hai que romper o oligopolio, separar a propiedade da distribución e a comercialización, excepto as empresas pequenas. A distribución tería a maioría de control de titularidade pública. Non tes que nacionalizada, simplemente facer como se fixo co transporte, é dicir, que os Estados se ten que quedar co 20%. É isto ilegal? Non. Hai precedentes na Unión Europea, países que se quedaron non só co 20, sino con todo. Os tribunales de Xusticia Europeo ten avalado que o Estado, no interés público, recupere a distribución. Produción descentralizada e autoconsumo, moi importante. Desarrollar instalacións de almacenamento local, favorecer a contratación bilateral entre dous de empresas e municipios, por exemplo, para que compran e venden eles a enerxía e non pasar por Google. Derogar o Real Decreto de Autoconsumo, colonizar os tejados. Que quero dicir con eso? A técnica, o que está en marcha é o seguinte: os tellados son un monopolio natural. Unha vez que se poñen as placas no teu tellado, ninguén vai a poñerche outras placas al lado. Entonces, a cuestión está ahora quen se queda cos tellados. Unha vez que teñan os tellados son outro monopolio natural. E esa é a estrategia: retrasar, mover, enredar hasta que se colonicen os tellados de todas as casas. O se repartirán entre 5. Hai que modificar o sistema tarifario de forma que integre o efecto do autoconsumo paulatinamente. Isto é moi importante. Cuidado, que eu he dedicado a ti, Antón. Hai unha gran consciencia en este asunto. Si non se fai así, vou poñer despois un exemplo, pode ser que o que estemos facendo é renovables para ricos. É dicir, un señor en La Moraleja non vai ter problema para montar unha instalación de la leche en su tejado. Pero moita xente aquí en Monte Alto, onde eu vivo en Moratalaz, en Madrid, non ten esas facilidades. Por cual, quenes van quedar a cola? Os que non teñen eso. E eses van a pagar máis, como veredes despois. Modificar o mercado eléctrico. Todo isto se pode facer legal, non hai que romper nada. As renovables, as nucleares e o carbón non participan no mercado. Se lles dá un precio regulado. Francia o ten que nuclear. En Francia a enerxía nuclear ten un precio regulado. E todos os franceses tienen derecho a un trocito de la tarta. A un precio que se regula todos os años. Es decir, que las centrales nucleares se trocean entre todos os franceses en proporción a su consumo. É unhas fórmulas moi complicadas que os franceses, pero se fan así. E xestión das centrales de bombeo polo operador de sistema. As centrales de bombeo son as que sirven para acumular, por exemplo, cando hai moita eólica, se permite subir auga con unhas bombas a un vaso que está arriba e logo usala cando hai pouca auga. Como é un ben escaso, porque realmente non se van a estar cerrando e pechando e facendo embalses todos os días, pois as que hai deberían de pasar. E a rede de transporte debe orientarse a corrixir desequilibrios
e non a transportar enerxía dun lado a outro dun país tan grande como España, que eso é vital. Vos poño un exemplo do que pasou en Alemania por inconsciencia co autoconsumo. En 2009 en Alemania decidiron autoconsumo barra libre. Os autoconsumidores non pagan, cando pola enerxía que autoconsumen, non pagan nada. Non pagan nin impuestos, non pagan tasas, non pagan nada. Eso foi en 2009. O resultado é que os costes das redes é realmente que o que logo se paga, fixadevos que canto máis oscuro, máis caro. Desde que se empezou co autoconsumo en Alemania, en todo o país se levaron os precios dos costes das redes, pero particularmente nestas zonas, moi especialmente aquí. E se se ve, estos son os precios xa por municipio, por municipios do que se chama unha tarifa, que é a tarifa como de último recurso. Aquí todavía, estas zonas todavía son peores. Por qué? Porque hai unha correlación bastante importante aquí. As cidades, as zonas máis pobladas, as zonas máis prósperas, baixan os precios. As zonas máis rurales, as zonas máis despobladas, as zonas con población máis dispersa, aumentan os precios. Outro exemplo de baixo o tedes en caso de Inglaterra, que é o mesmo. Escocia do Norte, Gales, o sur de Gales e a parte suroeste de Inglaterra, zonas rurales, pouco pobladas, as que están, digamos, menos industrializadas, son as que teñen en relación á media precios moito máis altos. Por qué? Porque nestos países non teñen precio único. Cada xuntamento ou cada rexión paga o precio está regionalizado. É dicir, unha distribuidora ten a Coruña, se lle fixa o total, pero as tarifas as fixa ela, dependendo dos gastos que teña. Eso deu lugar a ese efecto. Ese é un asunto que está en estudio en moitos países, porque xa se ve en Alemania, xa se ve en Austria, xa se ve tamén en Inglaterra, en algún destes países incluso se teñen plantexado ver se pasan a unha tarifa única nacional para modificarlo. En calquer caso, hai que ter cuidado co autoconsumo. É vital, pero é un arma peligrosa se non, ao mesmo tempo, se non se axuda a xente para que faga instalacións de autoconsumo, se non se ponga todo o mundo en pé de igualdade, porque se todo o mundo non está en pé de igualdade, o autoconsumo vai a favorecer inevitablemente os que xa, digamos, son máis prósperos. Este é un asunto que está pasando e que se fala da injusticia, hai unha cousa de injusticia social dos costes, digamos, da descarbonización. É dicir, quenes máis pagan o coste da descarbonización son os máis pobres. Porque realmente as medidas de descarbonización suben a enerxía para todos, pero quenes máis pagan por unidade son os máis pobres. Entón é unha cousa que hai que ter nada máis. Hasta aquí cheguei. Hacemos ao final unha ronda de preguntas e que falen todo primeiro. Sí, claro, despois, non? Sí, falo eu agora. Ben, pois boas noites. Non quería ir ao concierto despois, a ver se pero ben, pois moitas grazas por convidarme a Marea Atlántica, o grupo de relato, grazas a Pepe porque xa me fixo máis da mitad do traballo, non? Eu agora recoller e dar unhas pinceladas e despois abrir un turno de preguntas. Bueno, Pepe dixo que iba a provocar, non provocou moito, ao mellor eu provoco máis que ele, ao mellor provoco incluso debate con ele, pero é fundamental coñecer as cuestións técnicas para ter información dun asunto que é moi opaco para a maior parte da xente e moi complexo de entender, non? Agora ben, se o que tratamos de entender con esta charla é a estafa eléctrica, evidentemente temos que partir non dun fallo de cálculo técnico, sino dunha cuestión evidentemente política, non? Do Estado español. Isto non é casualidade, nin é produto de que se diseñara mal un sistema
porque non houve coñecementos técnicos suficientes para facer, sino que é unha intención deliberada de favorecer determinados intereses. A nivel vertical e a nivel horizontal tamén, é dicir, a nivel vertical, oligopolio frente á cidadanía, a maioría perxudicada, pero tamén a nivel territorial, horizontal, zonas productoras frente a zonas que se benefician das zonas productoras. Entón, eses dous eixos para min están claros, é dicir, tamén quero falar do papel de Galicia como productora, maior ou menor, e da nula capacidade ou moi pequena capacidade de decisión que ten sobre os seus propios recursos. Ben, como xa dixo Pepe, a liberalización, eu poño entre aspas, a liberalización, que non foi tal, da lei do sector eléctrico do 97, o suministro eléctrico deixa de ter nesta lei a consideración de servicio público. E servicio público, que evidentemente eu voto en falta. Se decía que a competencia e a liberalización xeneraría mellor servicio e mellores precios. De feito, as propias empresas que tiñan feito grandes investimentos para a produción de electricidade, etc., pois se lle garantiron unhos costes de transición á competencia en previsión de que baixasen estes precios pois para cubrir a diferencia ata un nivel. Non lembro que era, se era 36 euros. Ben, de feito, os precios en vez de baixar a partir do 97, o que fan é subir dun xeito espectacular, pois fa do 60 ou do 70% dende o 97 ata 2008, non? Creo que, bueno, sexa o que sexa, 60 ou 70 unha barbaridade, non? E aquí en realidade hai o que se produce non é unha liberalización, o que se produce basicamente é o que había de control público moito pasado a un oligopolio privado, pero non hai o que é unha liberalización que implicaría que entren moitos actores ao mercado eléctrico, tanto á produción como á comercialización, non? Hai actividades que son imposibles para o mercado, para o libre mercado, xa se explicou aquí, é dicir, as redes de transporte ou as redes de distribución é un monopolio natural, como se dixo, porque evidentemente nadie pode facer como nas peluquerías, é dicir, bueno, aquí funciona ben unha peluquería, podo montar peluquerías e entón aí se equilibra a oferta e a demanda. Aquí é como os aeroportos tamén, cando se privatiza a ENA, nadie vai poñer un aeroporto a facerlle a competencia a Santiago, bueno, como moito está aí o do Porto, etc. Pero aquí o mismo, hai unhas infraestructuras de transporte e distribución, por certo, pagadas con diñeiro público, e que pagamos todos o diñeiro, vamos, dos consumidores da electricidade. Entón, aí non hai libre mercado, tamén concordo aí que ten que ter un control público deso. Se non hai posibilidade de que a competencia faga o seu traballo de mellora do servicio, pois ten que ter control público, non? Ainda que o control público tampouco garante que non pasen cousas como o que pasou en Rede Eléctrica Española e contraten a Senio Fernández de Mesa por 150.000 euros. É dicir, eso é como a auga, tampouco o control público garantiza que vai a defender despois o interés xeral, non? Pero sí que é certo que ten toda a lógica que haxa control público. Ben, se falaba da liberalización e aquí se falou das directivas europeas. Ben, pois nós, en Marea, en principio, pois dis que somos da esquerda rupturista, marxistas, leninistas, bueno, en principio quereríamos que se cumpliran as directivas europeas, que non están feitas por Lenin, Marx e compañía, e a que aquí non se cumplen flagrantemente. Xa explicou Pepe alguna cousa, pero a mí me gustaría falar desa normativa europea das directivas, que establece unha serie de prioridades. Priorización das enerxías renovables frente ás non renovables. É unha loita tamén pola reducir a dependencia enerxética, loita contra o cambio climático, etc. Libertad de mercado, libre establecemento para productores, aí falaremos, é dicir, libre establecemento para productores quere dicir que unha persoa neste país queira producir en maior ou menor medida e que poida ter acceso ás redes, a verter a súa produción nas redes en igualdade de condicións. Isto aquí non está garantizado, ni moito menos. Podemos poñer exemplos, se traballaches 25 anos en Fenosa,
saberás como actúa Fenosa, que as persoas que queren, entre aspas, facerlle a competencia cando quere vai a pedir un permiso de enganche, ou como fai Fenosa nos polígonos industriais, que nos obriga as empresas a costear obras que terían que costear Fenosa, etc. Ben, non ten garantida un acceso libre á rede, é dicir, se eu quero montar unha instalación de renovables en Bergondo e quero verter, teño unha enorme cantidade de trabas e incluso, bueno, pois eu chamaría ata en connivencia coa administración actual mecanismos de extorsión, de facerche a vida imposible e de, pois, que ao final teñas que pasar polo aro e aceptar as condicións que se pon Fenosa, tanto para acceder, para verter, como para instalarte unha empresa en calquer lado. Esa é a primeira cousa que aquí é grave, que non se respeta. A separación de actividades, como xa está explicado, tampouco se respeta, e é un principio claro, e non se di por acaso que hai que separar o que é a produción as liberalizadas das reguladas. Aquí, como se dixo, hai productores que distribúen, que comercializan e son a mesma empresa na realidade. E non hai medidas efectivas dos gobernos para provocar esa separación de actividades, é dicir, que se dedique a unha actividade regulada non se pode dedicar a unha actividade liberalizada, e ten todo o sentido, como xa explicou antes, nos pactos, na fixación de precios. E aí, unha vez máis, hai a permisividade total e a connivencia dos gobernos. Como tamén hai a permisividade e connivencia dos gobernos pois no mercado hipotecario, no mercado bancario, como estamos vendo, que ten que vir a Xusticia Europea a enmendarlle a plana, e vemos como hai ata 15 cláusulas abusivas en xogo. Ben, outra das prioridades establecidas son as condicionalidade dos mecanismos distorsionadores do libre mercado, primas ou axudas, a previa ineficacia do mercado libre para alcanzar os objetivos propostos. É dicir, cando o propio mercado libre proporciona enerxía eléctrica, pois non se introducen as primas ou as axudas. Explicarei porque eso me parece a mí importante aquí en Galicia, ese principio. Prioridade das plantas de produción de pequeno tamaño e xeración distribuída, con os seus beneficios que teñen na rede eléctrica de non transportar grandes distancias a enerxía eléctrica. Todo isto, xa digo, non é nada revolucionario, é directiva europea. Acceso universal a redes de distribución e transporte, como decía, e transparencia nos procesos de asignación de axudas. Ben, pois esas diferencias se poden visualizar na presencia masiva de paneles solares, naves industriales, vivendas en países como Dinamarca ou Alemania, presencia de aerogeneradores pequenos grandes, fábricas, etc. Incluso en Alemania a eliminación da enerxía nuclear, preferencia do suministro de moitos e pequenos produtores en lugar de uns poucos e grandes, preferencia pola xeración distribuída e fácil de acceso á tramitación das pequenas instalacións. Fácil acceso en contra do que pasa aquí. E despois falan as directivas europeas sobre a determinación das peaxes de rede de tipo abusivo que obstaculiza aos pequenos produtores de acceso á rede e, polo tanto, imposibilitan para ofertar a súa enerxía tamén, o control dos precios das peaxes. E despois a obrigatoriedade de que os peaxes que pagamos reflexen os costes da rede real. Eu boto aí en falta tamén unha estimación de costes realista. Como en todo tamén hai que ser un experto seguramente para entendelo, pero como cidadán me gustaría poder entender o que realmente costan os servicios de distribución, o que hai que pagar para acceso á rede, etc. Eso non está de facto funcionando. E na Directiva Europea 72/2009, agora que se está tramitando outra, exixe que se teña en conta positivamente que a xeración distribuída, o autoconsumo e os pequenos produtores vean reflexados nos peaxes a descarga de esforzo para a rede, aspecto que a proposta do decreto lei de autoconsumo, por exemplo, non ten en conta. Ben, pois o modelo das directivas europeas, que non é nada revolucionario, se incumple sistemáticamente no Estado español. É evidente que detrás deso hai unha connivencia cos gobernos, as famosas portas giratorias, etc. Despois, ademais dese incremento espectacular dos precios da factura eléctrica,
dun 60 ou 70%, nestes anos temos un déficit tarifario que é uns 35.000 millóns de euros tamén. Que se ese déficit tarifario se reflexase na factura, estaríamos falando de casi un 100% de incremento dende a liberalización que nos iba a traer mellores precios a través da competencia. Eu aí tamén podo coincidir, non sei, non teño tantos conocimientos técnicos, de que o precio marginalista non é o problema. O precio marginalista, ti me corrixes se me equivoco, é que no pool, no mercado, no libre mercado, pois todas as tecnoloxías que entran no pool se pagan ao precio da última tecnoloxía que entra. E, polo tanto, sexa por unha cousa ou por outra, hai tecnoloxías que están sobre retribuídas. É dicir, as grandes hidráulicas que se beneficiaron no seu tempo da regulación, do Estado, etc., pois agora se están beneficiando con os precios que son, pois teñen un 300 ou un 400% de beneficio, están amortizadas, teñen uns costes variables moi pequenos e están moitas veces cobrando precios que, xa digo, uns beneficios de 300-400%, igual que as nucleares. Ben, eu creo que ese é un dos problemas cando estamos falando da criminalización das renovables no déficit tarifario. É dicir, eu creo que se fixeron moi mal moitas cousas nas renovables, creo que o goberno do PSOE se lle foi as más, creo que incluso o negocio das renovables sí que era un negocio especulativo máis alá da moita xente que sí que invertiu de boa fe, pero houve incluso empresas que sí que facían ese negocio especulativo en base a unhas primas que quedaron desfasadas porque a tecnoloxía mellor, todo o que queiramos, pero as renovables hai que retribuílas máis que as hidráulicas, máis que as nucleares, hai que retribuílas porque evidentemente provocan unha serie de beneficios a nivel ambiental, de autonomía ou soberanía enerxética, etc. Despois, a última reforma de Soria, donde, para o meu entender, non se mudan as cuestións fundamentais, aspectos fundamentais como o sistema de fixación de precios, non se actúa na separación efectiva de actividades, non se modifica o acceso libre á rede, etc. En cambio, se utiliza para pegar un frenazo ás renovables. No Estado español e en Galiza axudan tamén a ese frenazo, ademais das actuacións do propio goberno da Xunta que frenaron o sector eólico. Esa reforma tamén leva a, ademais desa criminalización e a responsabilización do déficit tarifario das renovables, que non é certo, e non é así, pois tamén levan aparellado tamén entre outros o Real Decreto de autoconsumo. Tamén, que me corrixa se non, é unha anomalía este Real Decreto de autoconsumo no contexto europeo. É dicir, bueno, polo que eu sei, en Portugal hai un balance neto onde a enerxía vertida se paga, etc. Ben, entón, é un Real Decreto para desincentivar o autoconsumo. Eu creo que hai que modificalo ou derogalo e crear outro de fomento do autoconsumo e da xeración distribuída. Ben, en definitiva, e quero ir rápido porque a min me interesa moito o debate, creo que hai unha situación de control político dos gobernos por parte das empresas. Creo que é un problema máis político que de deseño técnico do sistema eléctrico. Hai un problema de incumprimento incluso das directivas europeas, de falta de transparencia para a ciudadanía. É dicir, isto se debería de entender moito mellor. Calquer cidadán debería de entender o mercado eléctrico, a factura, tal, moito mellor. Eu creo que hai unha deliberada opacidade, como había deliberada opacidade nos mercados financeiros para que non se vexa demasiado a estafa, non? Ben, despois chegamos a Galiza. Falaba Pepe de que exportaba o 33 e había outras zonas que exportaban moito máis. Ben, onde está o problema para mí? Do ámbito de decisión. Eu estou de acordo, se exportamos no último ano 1 de cada 3 megavatios dos que producimos,
un 32%, veñas aí, producimos o 37% en base a carbón, as centrales térmicas das Pontes e Meirama. Bueno, pois, eu digo, isto non é, dixeches ti, a historia da electricidade, é a historia da política e do diseño do Estado español, evidentemente, donde coloca as industrias de enclave, donde se colocan as industrias de enclave e donde se coloca as zonas de produción con impactos ambientais e donde non se colocan eses impactos e en cambio están pagando o mismo precio da luz e incluso en algunhas zonas están tributando pois Barcelona, País Vasco, Madrid, etc. Bueno, é unha decisión política, é un diseño político. O problema de aí é que nós non podemos decidir en Galicia, os galegos e galegas, si queremos pois ir a un camiño de descarbonización. Non podemos decidir sobre as centrais térmicas das Pontes e Meirama, nese caso. O ámbito de decisión está fora. E entón, eu como cidadán galego, pois, polo menos exixo poder decidir. Eu non sei se a solución é unha tarifa propia ou é outra. O que sí que é certo é que non pode ser que aceptemos este deseño de que incluso, pois fai pouco, pero na propia Lei 24/2013 introduce a posibilidade, e se vai ter que facer, de que, por exemplo, aquí temos o canon eólico, é dicir, temos o país cheo de eólicos, que daría para outra charla, o do eólico, é dicir, o 76% do capital investido no eólico é estranxeiro, cando podería haber outro modelo en mans da xente do eólico, factura aproximadamente, según este estudio da universidade, que pode estar da Universidade de Vigo, pois unhos 700 millóns de euros a enerxía eólica no país, que é unha barbaridade, e que aquí da produción eólica queda bastante pouco. Iso daría para outra charla, ben? Pero entón, eu o que me encontro é que se eu lle poño un cano eólico, por lo menos para que os impactos desa produción pois revirtan no país, pois resulta que por lei se poderá poñer un suplemento territorial na factura para cubrir eses impostos autonómicos. Ben, iso que significa que se a Xunta de Galicia ten dúas opcións, ou manter o canon eólico ou retirar o canon eólico. Se mantén o canon eólico, nos vamos pagar unha cantidade máis na factura da luz, non? Esa é unha asimetría que é produto, evidentemente, unha cuestión política, de onde se toman as decisións sobre a produción eléctrica, porque a mí me parece moi ben o mercado único, pero eu quero, evidentemente, decidir se quero importar carbón e producir aquí ou non. Non quero ser categórico nesto, pero sí que creo que é unha cuestión a ter en conta, non? En tal caso, incluso Galicia, o que sí que é certo que non se beneficia desa sobreproducción, por así decirlo, que se produce en base a impactos moi graves. E eu, concluindo xa, creo que sí que necesitamos un modelo propio, partindo da descentralización, da democratización que é posible, unha aposta clara pola produción distribuída. Eu creo que en Galicia temos unhas condicións moi boas para ese tipo de produción. Creo que temos unhas posibilidades co eólico enormes se se abandona unha vez por todas o modelo do concurso e precisamente se vai a producións máis pequenas, máis en mans da xente. Temos unha rede tamén eléctrica moi extendida tamén, onde poder verter e coller a enerxía eléctrica. Temos recursos para ir hacia un modelo mellor para os galegos e para as galegas en canto a precio tamén e en canto a cuestión ambiental, non? Para eso é evidente que nós, e eu personalmente, aposto porque as decisións teñen que estar cerca da xente. Xa non falo, eu aposto porque Galicia asuma moitas máis competencias neso, pero tamén creo que ten que facilitarse normativamente a xestión a nivel municipal,
fomentarse a creación de cooperativas de producción, etc. É dicir, o ámbito de decisión cerca da xente para que entre moita máis xente neste mercado eléctrico a producir, e o único xeito de rachar con ese oligopolio que sigue sendo a clave da estafa eléctrica. Bueno, non quero falar máis porque eu creo que estaría mellor que preguntar, intervir e opinar. Moitas gracias. Precisións que non quería. Eu sempre penso con esta foi a miña intención. A primeira cousa que hai que ter para resolver un problema é entenderlo e formularlo ben. Que temos un problema. Isto é explicar cal é o problema. Logo, hai unha cousa que me sorprende un pouco, mellor, digo tipo la non. Antes da liberalización había unha cousa que se chamaba marco legal estable. O marco legal estable era o mesmo ou peor. É dicir, se reunía el Ibarra, como se llama el otro, el de Iberdrola, y se reunían y fijaban y hacían un libro y fijaban las tarifas. Y cuando no le llegaban, se volvían a reunir el Ibarra con el otro y fijaban las tarifas. Y podoche decir, porque eu teño vivido personalmente no despacho, é dicir que os intercambios, o que se pagaba polos intercambios, a famosa se chama enerxía de socorro, o falaban dous tipos por teléfono que se conocían perfectamente. É dicir, o marco legal estable non era a panacea, nin era público, era tan público como agora. Outra cousa é que o que veu despois a liberalización. Eu non dixen que fora público. No, dixen que na lei anterior ao suministro eléctrico tiña consideración de servicio público. O servicio público sigue tendo, porque a propia directiva o define como servicio público. De feito, unha das razóns polas cuales, seguro che podeche dicir onde, unha das razóns polas cuales se obliga ás empresas a prestar o servicio aos de transporte e as distribuidoras a prestar o servicio do bono social é porque na directiva aparece que as empresas que prestan un servicio público están obligadas, teñen determinadas obligaciones. Entón, a xeración de electricidade, é dicir, sigue sendo servicio público. Outra cousa é como se presta. Logo, a directiva, a directiva non se incumple. Outra cousa, estou de acordo contigo, é que a maneira de, digamos, de facerlle un bypass á directiva é como se fixo. Como fixeron, por exemplo, en Italia o bypass á directiva? Porque en Italia tamén cumplen a directiva. Pero sabes que fixeron? Colleron e puxeron unhas empresas debaixo dun ministerio de finanzas e outras debaixo do Ministerio de Comercio. E dice que como son organismos distintos, xa están separadas. É dicir, e así fixeron moitos países, Francia e outros. É dicir, en Europa, os países que teñan monopolios verticales propiedade do Estado tamén cumplen a directiva e manteñen empresas que fan producción, como en Francia, que ten producción e ten distribución e ten transporte e todo é propiedade do Estado, e o teñen arranxado de tal maneira que cumplen a directiva. A ventaxa que ten é que, tal como está redactada a directiva, non é a única maneira de facelo. A directiva permite separar non somente esa xestión, sino separar a propiedade. E iso se pode pedir e se debe de exixir. Non dicindo que non cumplen, sino dicindo que isto en España, que a estrutura de propiedade que está en mans privadas ao 90% non é axeitado. E logo, o problema gordo que ti mencionas é que é totalmente certo. Todos os atrancos para que se instalen, para que conectar un muiño, para conectar unha fotovoltaica, todo eso ten unha razón fundamental. E a razón fundamental precisamente é que ti cando estás falando ca distribuidora, estás falando co brazo armado da productora de Unión Fenosa. Si se separan as dúas empresas en dúas empresas totalmente independentes e ademais con transparencia,
todos estos atrancos que non son legales. Sí, sí. Pero xa que nos estamos interrumpindo respetuosamente, pero entón é que non se está cumplindo que as prioridades establecidas na lei. É dicir, se estamos falando de que haxa unha separación efectiva das actividades, non se está cumplindo. Non sei se vale para alguén que queira mirar o cumprimento da directiva estar en un edificio, non do contrario. Para mí non se está cumplindo a separación efectiva das actividades e tampouco se está cumplindo co acceso universal ás redes de distribución. Entón, eso é un incumprimento incluso da directiva europea. Sí, pero unha cousa é que, se ti miras o informe, é dicir, unha cousa é desde o punto de vista político, do punto de vista dos feitos e do que ti poidas denunciar, e se elevas unha denuncia, e hai países que o fixeron, elevas esa denuncia ao Tribunal de Xusticia Europeo e danche razón, que é onde a instancia que tens que levar ou onde seña, entón, che van a dar a razón. O problema é, unha cousa é o incumprimento formal e outra cousa é o incumprimento real. Realmente estou de acordo contigo, con todas estas prácticas se incumplen, porque non somos ángeles, somos realmente humanos e que temos neste caso máis uns intereses políticos moi determinados e que van nunha dirección. Entón, como se compensa eso? Poñendo unhas estruturas que impidan que eso se produzca. A estrutura é facer que eso sellen empresas totalmente independentes. No caso de España, porque se en España a distribución e o transporte foran propiedade do Estado ambas, como en caso de Francia, non teñen ese problema. Montaron un chiringuito, con Ministerio de Comercio, Ministerio de non sei cantos, e lles dan o visto bon. Aquí en España montan un Consello de Administración separado, con un presidente independiente, con non sei que, non sei cuantos, e salvo que ti demostres con números e con feitos e demais de que eso é un incumprimento legal, pois ninguén che vai a dar a razón. Me parece que é moito máis efectivo ir como fixeron os holandeses. Os holandeses colleron directamente e dixeron nada, decisión do goberno en Holanda, porque conforme a directiva a distribución é privada, non pode ser privada, o 100% estatal. As empresas colleron e lles dixeron non estamos de acordo, o levaron ao Tribunal de Xusticia Europeo. No Tribunal de Xusticia Europeo fallou en outubro e dixo é así. E temos aí un precedente que se pode exercer en España, é dicir, non señor, isto non me diga usted que vai contra a directiva. Esa liña pola que camiño, é dicir, estos problemas se resolven separando. É unha cousa que sí que é importante, que me parece. Eu estou totalmente de acordo con que se favorezca o autoconsumo, con que se favorezca a xeración distribuída. Algúns, como o Pancho, que está aquí, sabe ben que a miña primeira proposta que trouxen foi, cando xa polo programa do 20D, a xeración distribuída. Pero hai unha cousa moi importante, é unha arma peligrosa, e a única advertencia que fago eu é que se aborde analizando cales son os efectos a medio e largo plazo, a quen perxudica, a quen beneficia e como podemos facelo para que efectivamente eso, que cando este en marcha é unha cousa beneficiosa, non produzca no medio os trastornos que está producindo en algúns países que se teñen implementados. Sí. A mí me gustaría preguntar se utilizamos 5 ou 10 minutos para preguntas do público, non? Breves, porque supoño que xa estamos fora de tempo. Sí. Eu vexo que falades de problemas, pero entón non se arranxou todo hora que chove, como dixo o presidente do goberno. Facemos así varias preguntas ao mesmo tempo, Alex. Eu, por introducir outro elemento así polémico, quería preguntar en que medida pensades que plantexar a nacionalización das empresas eléctricas pode ser unha solución para o problema da pobreza enerxética. E outra pregunta máis, creo que Gladys. Non. Había outra pregunta por aí? Bueno. Que eu non entendo moito, pero o incremento que se lle meten os impostos, as cargas fiscais e demais, ao precio en realidade de consumo, que hai un desfase moi alto. A ver, se che digo que ese é un problema puramente fiscal e de cada país. Se che digo que en Francia, que teñen unha das electricidades máis baratas de Europa, pagan na factura a xubilación dos empleados de EDF ou o equivalente de red eléctrica ou das empresas eléctricas, por exemplo,
ou que en Finlandia, por exemplo, teñen se chama un fondo de supervivencia nacional para invernos moi fríos e que vai co cargo a factura. É dicir, que a historia é que como a electricidade é un ben que ti consumes sí ou sí, é unha cousa moi tentadora para as facendas de todos os países poñerlle un X%, porque sabe que o van a recaudar. E aí é onde entra a política, é dicir, non. Pero aquí en España é moito máis acusado, non? Non é dos países que teñen os impuestos. E volvo de novo, é unha cousa política. Cada país decide como fai esa política. Eu podo decir que eu non quero, porque para min a enerxía é fundamental, que teña ningún imposto desos. Por qué? Porque os impostos para axudar a pobreza enerxética e demais por outro, os poño por outro lado e os cargo o capital ou que seña. Esa é a política fiscal. Depende de onde o queiras poñer ti. En sí mesmo, Dinamarca ten o 65%. Por exemplo, sabes a que vai destinado? Pobreza enerxética, renovables, investigación e desenrolo. É dicir, por que non o poñen no outro lado? Pois cada país é onde ten as súas políticas. Eso non é un asunto, digamos, técnico, é un asunto fundamentalmente unha decisión política, ciudadana. Con respecto da nacionalización, eu depende. Eu sempre digo, iso debería ter o control da xente. Ter o control da xente. Pode ser público e estar tamén dirixido a uns certos intereses. Tampouco é a panacea. O que pasa é que agora o que temos é un sistema eléctrico controlado, eu non sei se por Ibarra ese que chamaba outro, pero entón fan unha reunión algo máis amplia, pero por un oligopolio, e o sistema está montado para o seu beneficio. E evidentemente o autoconsumo pode ter moitos problemas, a xeración distribuída pode ter moitos problemas, pero evidentemente hai o interés do oligopolio de que non se fomente e de que non se expanda ese tipo de consumo para que non se lle fuguen os consumidores. Por lo tanto, hai que mirar como, pero é evidente que houve unha decisión. Eu teño leído informes da FAES xa de antes de como se para isto, porque evidentemente outra cousa que non digo tempo a falar é da sobrecapacidade tamén do sistema eléctrico español, etc. Bueno, eu o que digo non é a panacea. Eu creo que o que sí que debemos de controlar é recuperar a democracia no sistema eléctrico, é dicir, primeiro entendelo e poder opinar e poder decidir, é dicir, aquí se tomaron decisións importantísimas como a privatización de Endesa, que aquí ni nos enteramos se era unha boa operación ou unha mala operación, non? E tampouco podemos opinar do mercado eléctrico, porque a maior parte da xente pois non pode opinar, non ten canles de información, etc. Por tanto, a nacionalización, a recuperación, eu estou de acordo, a distribución debería de ser, porque non ten competencia posible e garantiría moito mellor principios que eu decía, de que a igualdade de trato a hora de que eu poida acceder a verter na rede ou a coller. Eu en eso estou de acordo. Despois tamén eu estou de acordo de que nós aquí en Galicia teñamos máis capacidade para decidir sobre a produción e o sistema eléctrico, evidente. E despois, como un país europeo máis, podemos participar nese mercado en igualdade de condicións, pero o que non quero é que me impoñan un diseño onde nós estemos para exportar enerxía eléctrica que producimos aquí en As Pontes e en Meirama para que outros a consuman ao mesmo precio que aquí. Iso é outra das miñas reivindicacións, é evidente. Eu poño as dúas cousas no plano, perdón, por o rol. En sí mesma a nacionalización non é un problema, o sea, non resolve o problema. En primeiro lugar, porque hai, decir, nos pode gustar ou non, de momento estamos en Europa, se nos vamos é outra cousa, pero por eso, pero a legislación europea ben usada, o sea, usada no teu interés, permite controlar esos dous sectores críticos, o transporte e a distribución, e influir moitísimo
por exemplo, en que cousas como o autoconsumo non se boicoteen e que se desenrole un plan de autoconsumo. É dicir, aí pode axudar a pobreza enerxética directamente, pero non por nacionalizar as empresas se vai a resolver o problema da pobreza enerxética. No, porque entre outras cousas, remato, entre outras cousas, as administracións públicas no día a día están sendo cómplices deste funcionamento. É dicir, entón, iso non che garantiza nada. Temos, espero que non sexa teu amigo, pero un director xeral de enerxía chamado, bueno, está por streaming, Bernardo Taoces, por exemplo. Bueno, pois, eu levo a Comisión de Industria e Enerxía, levaba, agora non estou, levaba casos e casos de empresas que viñan con problemas, pois eso, en calquer polígono para acceder. Mira o que me pide Fenosa, mira que eu teño que facerlle isto, e pagarlle o transformador, e facer non sei que. Bueno, eles querían enganchar, pero non enganchar nas condicións que lle pedía Unión Fenosa, entón iban á Delegación de Industria, a Delegación de Industria deixaba eso aí tempo, o tipo dixo, joder, o único que quería fabricar era isto, pero joder, para fabricar isto ainda teño que estar 3 anos para poder enganchar. Si ainda encima Industria toma unha decisión pois que Fenosa non considere boa, vai ao recurso da alzada e ten outros 2 anos, polo menos. Bueno, o que quero dicir é que o público non necesariamente garantiza o mellor. Eu creo que sí que hai que recuperar, pero, ollo, tamén están sendo cómplices neste momento. Podo rebatir? Sí. Ou queredes marchar por acá? Si, iba a preguntar se había igual máis preguntas de máis persoas. Podes rebatir. Estoy aquí. Perdón, es que pensé que eras la de esta cara, non sabía que había algo por aquí. Sí, Yosune. Deixamos a Yosune, logo sí. Sí. Non, quería preguntar que explicaches que o tema é como nos compramos a enerxía no momento en que se producen as subidas e as baixadas, non se negocia un precio pola enerxía que se vai consumir, o sea, dos futuros que se estaban nos mercados, o mecanismo para forzar eso mediante consumidores, mediante compra comunitaria que estaban empezando a facer, non vale para nada, non? Sí. ¿Sí? O maior dano que se pode facer a calquer comerciante é que non venda o produto. O produto destos é a enerxía. Sí. Por eso están contra o autoconsumo. Porque canto máis baixa o consumo, menos produto vende. A cuestión é que eso ten que ter éxito. Hai que facelo de tal maneira que non se aproveiten, como vos falaba, que a colonización dos tellados, que o remate da historia poñamos en movimento unha roda que terminen aproveitando os mesmos. Por eso as miñas, digamos, non son miñas, as sinais de que é unha cousa que pode ser decisiva a xeración distribuída e autoconsumo para disminuir o poder das eléctricas, pero ten que facerse ben, ten que facerse de tal xeito que teña éxito, porque senón pasa como en Alemania. En Alemania está empezando a haber protestas, están empezando a poñer en cuestión o famoso Energy Wende, porque a xente ve que lle están subindo a electricidade unha barbaridade. Entón, está empezando a ver na propia sociedade, está empezando a ver resistencias, a pesar de que cando se pone en unha sociedade moi compacta. Entón, hai que facelo, aí é onde eu quero que teñades esa idea. Non estou en absoluto en contra, senón que é unha cousa que hai que facela ben, ver que é o sistema tarifario adecuado, que incentivos se dan para que a xente poña as placas. É dicir, o autoconsumo é a clave para conseguir que as eléctricas perdan poder e, polo tanto, cambien a maneira de negociar a enerxía. Unha pregunta últimas rápida. intervencións, parece vos 5 minutos e pechamos para que aquí Que trato teñen as industrias electrolíticas? Que eu teño entendido que tamén hai un desfase grande, non? Pois teñen un trato... Que son grandes consumidoras. Teñen un trato, agora mesmo xa teñen un trato moi favorable, porque teñen unha das tarifas, xa desde o punto de vista tarifario, a tarifa é unha das máis baratas de Europa. Por eso A tarifa, pero é que ademais pagamos entre todos a interrumpibilidade. Eso sería, si quedaría para outro asunto completo, que de novo é unha cousa... Pero teñen cargas tamén fortes, fiscais. Claro, como as que estoque, como calquera empresa que seña. É que volvemos ao problema político.
que todos somos políticos, señalo a ti, pero non porque me quera quitar do medio, en absoluto. Digo que son problemas políticos, é dicir, se ti decides que queres ter en Galicia industria electrolítica, a sociedade galega, e quere pagar por ela os custes, os paga, mira o que se gasta, bota as contas e decide, eu quero ser unha potencia electrolítica, e gasto o que faga falta para facelo. Esa é unha decisión política dos ciudadanos, pero se non as queres, pois non lle dis, pois non che dou a subvención, pois cando caduca a concesión, bla, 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 porque é un problema, un asunto político. O mismo que favorecer as renovables. Queres poñer o imposto a eólica? Queres ter eólica? Ao mellor a sociedade decide, queremos pagar en Galicia durante 4 anos a eólica, a enerxía máis cara de España, pero eu quero ter 80% de eólica. Ora, vou a mirar onde se pon, como se gastan as subvencións, quen as fai e demais, porque é un proxecto, digamos, nacional. Quero facelo así. E pagas o imposto. É o que fan en outros países. Deciden, en Landers, en Alemania, deciden que van a poñer un imposto extra, incluso a xuntamentos, para a eólica, mini eólica. O pagan eles, pero logo teñen a enerxía máis barata. Pero é unha decisión ciudadana. Última intervención, Alex, pensamos... No, simplemente dicir que eu non estaba plantexando a nacionalización das empresas eléctricas como finalidade, sino precisamente como instrumento para acadar o que te estás comentando, Antón, a democratización e o control público de todo o ciclo de enerxía. Entón, eu plantexo en que medida é posible democratizar ese ciclo de enerxía cando son empresas de titularidade privada que únicamente atenden ao seu beneficio. Entón, a nacionalización sería o primeiro paso para acadar esos objetivos. Despois, respecto ao que ti plantexabas, que a solución a este problema da producción enerxética sería a correcta aplicación da legislación europea, é que acaso a legislación europea non é simplemente o reflexo dos intereses das grandes empresas multinacionais, non están feitas a medida precisamente para que non se podan aplicar correctamente. Acaso non sería necesario modificar toda a estrutura das institucións europeas para que realmente a normativa europea respondese aos intereses do común? Solamente vouche contar o segundo, que é a única cousa que me preguntas a mí. A legislación europea, cando a coñeces... Eu creo que non se preguntaba a ti. Vale. É un equilibrio máis delicado do que parece. Están tratando, nos últimos anos, con determinados comisarios e demais, desa esgala. Pero a legislación europea ven de tradicións moi distintas, dende socialismos moi extremos como o austríaco ou como o finlandés e demais, e ten componentes moi importantes que se poden aproveitar para recuperar o control en particular do sector eléctrico. Entre outra razón, porque ninguén che vai a negar, ningún sueco, ningún danés, ningún finlandés, ningún holandés che vai a negar que nacionalices o que eles xa teñen nacionalizado, porque desde que acabou a guerra, que é a diferencia de España, desde que cando rematou a Segunda Guerra Mundial, en Europa se nacionalizou toda a industria eléctrica, en toda Europa, excepto, sabes de onde? Aquí. Claro, pero que eu falando da perspectiva do sur de Europa e do sur dentro do sur. No, este país está no norte do sur, pero eu digo que sí que é un paso positivo, xa remato, é un paso positivo. Pero eu creo que é tan importante eso como, por exemplo, que a produción este máis en mans da xente. É dicir, eu creo que tamén a produción distribuída, a xeración distribuída, o autoconsumo, tal, eso garantiza moito máis a democratización que só a nacionalización. Porque a nacionalización, é igual, eu teño falado moito do tema da auga. É dicir, o tema da auga xestiona Emansa, bueno, non me vou meter en chaco. Ou a xestiona unha empresa tal, pode xestionar moi democráticamente ou non. Vale? Entón, agora se xestiona moi ben, antes non se xestiona. Entón, eu digo que sí, pero para democratizar tamén, o que estábamos falando antes é un pouco de que a xente pode ser productora, pode decir, eu podo poñer unha produción de eólica de 2 megavatios ou de 1 megavatio en fornedos de non sei onde. Hoxe en día ten moitas dificultades para poder facelo, se non foi ao concurso que lle dan normalmente a quen lle dan. Eu conozo un caso dun señor de Lugo que quixo producir sin primas, sin cobrar primas, e lle prohibiron a instalación. Eso que non quería cobrar primas, en cambio, os que tiran primas
os megavatios do concurso eólico non se instalou ningún porque non lle é rentable en teoría, non? O sea que, bueno, digo que sí, nacionalización sí, pero non é só eso. Que conste que dicías somos de Pichar. Pois conseguiche. Eu dou as gracias a Antón e máis a Xose por acompañarnos hoxe, vir aquí amablemente a explicarnos moitas cousas moi interesantes e a vos por a vosa presencia e a vosa paciencia. Moitas gracias.